A importancia desta actividade formativa é pola identificación, sobre todo. A avespa velutina xa está aquí en Galicia e o que a mí me interesa é que a xente xepa cal é a velutina e cal é outra. E para poder loitar e avisar dos nidos cales son en verdade os que estemos aquí e, e, e poder erradicala ou intentar paliar ese, ese daño que están facendo.